E ti? Como levas ti, despois de 25 anos? Eu, despois de 25 anos, satisfeito a nivel artístico e a nivel persoal, porque me sinto moi identificado e que aportamos algo por la cultura deste país. Pero por outro lado estou un pouco canso de estar chamando nas portas e que a cousa non funcione. Tens ganas de reivindicar cousas. Son moi reivindicón eu, Faz ben, o que xa se sabe, o que non se queixa non consegue nada. Que queres reivindicar, Enrique? Quero reivindicar que... Reivindica todo o que queiras. Que fai falta que as institucións públicas, empezando desde os concellos hasta diputacións, hasta a Xunta, hasta Madrid, que dunha santa vez pensen que Galicia non é só danza clásica, danza contemporánea e orquestas sinfónicas, sino que a maioría da población nos gusta a nosa cultura, traballamos na nosa cultura, o facemos con todo o amor do mundo, e hai cousas de moitísima calidad que hai que apoiar. Estos traxes que vedes aquí están feitos con moitísimo esforzo de ir a representar a Galicia a festivales internacionales sin que nadie che dera un duro e comer de bocadillo todo o viaxe, de dormir en sacos de dormir, de uns esforzos terribles, de ir a Ucrania en bus, de facer unhas cousas que bueno, aquí para contar e non parar. Bueno, e ben que se pasa, non? Sí, o ben que se pasa, pero... Sí, pero chega un momento que hai que dignificar. E cando se vai a representar a un país fora é moi triste que... A veces me deron ganas de decir que non íbamos representando a Galicia. Salimos ao estranxeiro e quedan ca boca aberta. Vamos a festivales internacionales e iso, vamos, que arrasamos totalmente, non? Esto do folclore é como unha droga, sabes? Quero dicir, unha vez que te introduces, gustache toda a vida, é unha cousa que eu vexo, non por mí que eu xa, bueno, xa son un toliño total da miña cultura, pero a xente que se acerca e que aprende algo e tal, é unha cousa que lle queda para toda a vida. E sería maravilloso, pois, que foran os gaiteiros a un sitio e que a xente, pois, nos bailáramos, non? Sería maravilloso. Ás veces ese momento no que un gaiteiro toca e a xente sae bailar de forma improvisada prodúcese nas festas, nos seráns, nas foliadas ou nas rúas da Coruña, como neste caso. E son eses momentos cando un entende mellor o labor de grupos como Xacarandaina, que traballan non só para que isto non se perda, senón para levar o folclore ata o máis alto.